Como norma xeral, que en cada actuación de poda debemos empregar os EPIs correspondentes. Neste caso empregaremos un casco, unhas luvas anticortes e traballamos con motoserra. En todo caso, traballando con un serrón, uns guantes, sobre todo gafas, casco, guantes, traballando con motoserra, o que falamos, anticorte e unhos manguitos. Hoxe que a problemática que temos nos nosos outos é imprescindible, a acción imprescindible é a desinfección das ferramentas para non provocar a infección ao pasar das labores de poda dunha árbore para outra. Incluso dentro da mesma árbore, se practicamos un corte nunha zona afectada por chancro, pois sería bo desinfectar a ferramenta e continuar nas polas novas, por o posible problema de contaminación nas ramas que non están afectadas. Logo de cada corte que practicamos na operación da poda é necesario aplicar un produto fungicida. Nós estamos empregando o sulfato de cobre como produto que de loita contra o chancro. É importante na súa elaboración pois que quede bastante espeso, non é unha dose concreta, senón ir aplicando auga e sulfato, facendo que esta disolución sexa espesa. As podas sempre levan un obxectivo. Normalmente unha poda, nos nesta zona productiva do Ríos encamiñamos as podas á produción de froito. Noutros casos, pois, temos que facer podas de saneamento e para procurar problemas dun futuro inmediato, como neste caso, que hai unha estrada, hai cables, entonces xa adiantámonos a ese problema e procuramos facelo cuanto antes, porque a medida que van medrando as ramas, pois o que vamos facer, deixando o que pase o tempo, vamos a practicar unhas feridas máis grandes. Cada ano que pasa, a ferida máis grande no corte vai sufrir moito máis a árbore. Existen dous tipos de poda. Según a IXP da Castaña de Galicia, nos seus pregos de condicións, as podas deben ser realizar ou ben en eixo central ou ben en forma de vaso. Buscamos sempre buscar a máxima productividade á árbore. Empregaremos unha poda de eixo central no caso de marcos pequenos, falamos de marcos inferiores a 10x10, pois non nos interesa tampouco abrir moito as árbores porque en pouquiño tempo xa pegarían unhas noutras, entonces mantemos o eixo central. E cando pasamos de marcos superiores a 10x10, normalmente aquí estánse empregando marcos de 14x14, deixando que medre e que se aireen as árbores, que non se toquen, que non compitan entre elas, pois aí sempre buscamos a forma en vaso. Iso o que nos vai a axudar é a que se airee o que é a árbore, que entre o sol, é dicir, que fructifique dunha mellor maneira posible o que é a árbore, como obxectivo principal a castaña, o fruto. En todo o traballo de poda se busca un obxectivo. Neste caso, o que decidimos foi practicar unha poda, digamos, de formación tardía, porque xa collemos o castiñeiro nun momento moi avanzado, e o que fixemos, os obxectivos das podas encamiñadas para froito, é buscar ramas horizontais, evitar as ramas verticais, que o que tiran a savia tira moito por elas, non son tan productivas como as horizontais. As verticais tenden a dar madeira. Entonces, as nocións básicas dunha poda encamiñada a froito, pois verían sendo esas dúas. Buscar ramas productivas, airear, que penetre o aire entre as polas, o sol, para boa maduración do froito, e para dar un froito de calidade e de un calibre notable.